ti dinche, tu marido va a quedar un vegetal, que non eres consciente do que che están dicindo. Entón foi a forma de que eu cheguei a Sarela e cal foi a miña sorpresa que foi chegar ali e, bueno, xa foi a ter as portas abertas, porque non é só o usuario que necesita, porque eu para que estuvera ben o meu marido, primeiro tiña que estar ben eu. O Servicio de Información, Orientación e Apoio ás Familias foi o primeiro servicio que tivo a entidade. O obxectivo do servicio é reducir a sobrecarga que os coidados dunha persoa con dano cerebral adquirido ocasionan na familia e, sobre todo, na persoa que asume o rol de cuidadora principal. Eu sofrín un derrame cerebral e, despois de moitos anos, tuve unha gran suerte de vir a Sarela. Para min isto foi como unha segunda oportunidade, que son profesionales que me orienten, que me digan que realmente que é o que me pasa, por que fago unhas cousas, eu teño que entendelas. Gracias aos profesionales de aquí, pois axudarnos á familia. Para isto, desde os inicios da asociación, vense dando unha atención de traballo social, atención de psicoloxía, realízanse grupos de apoio a familias e tamén desde fai un tempo para aquí organízanse actividades de autocuidado para as persoas cuidadoras como yoga, ir ao balneario, facer comidas. Paco, ti fas bastantes actividades. Sí, eu vou a yoga. Yoga con Jorge é unha maravilla, ten a súa viscómica, a ver, estás nunha postura, tens que estar coas pernas retas. Estuve en baile e despois o recorrido a visita cultural por Santiago. O teatro boteino de menos, a min gustábame moito. Era precioso velos ali a eles con maliños, algúns que estaban ben maliños, a máis eles actuaban igual. Eu recordo tamén nos primeiros inicios en carnavales. Cada un aportaba unhas filloas, outros unhas orellas, pero íbamos todos disfrazados. 25 anos dan para moito. A nosa filosofía de traballo que a persoa logre o máximo, gañe o máximo, que este o mellor posible. Esa filosofía non cambia, pero sí que nestes 25 anos cambiaron recursos, formas de intervención. Por exemplo, desde a apertura do novo centro temos o servicio de terapia acuática, que é algo que a verdade é que funciona moi ben. Yo entré en Sarela en silla de ruedas y ya me enseñaron a transferirme a la camilla y de la camilla a la silla. Vinieron a mi casa y me enseñaron todas las cosas para que yo dé lo menos posible trabajo y ser más autosuficiente. Neste tempo, o servicio, ademais, tamén tivo outro cambio, que tamén, ademais de atender a persoas adultas, tamén atendemos aos máis cativos, non? A nenos e nenas que precisan dunha intervención especializada, non só ata os 6 anos, como pode pasar en atención temperá, senón máis alá, onde, ademais das intervencións que facemos en sala e que precisan, tamén continuamos facendo unha labor e un traballo cas súas familias, un traballo cos centros educativos e tamén consideramos de gran importancia sair e facer o traballo na súa contorna, como por exemplo os parques ou no seu domicilio. Decir que a inserción das persoas con dano cerebral adquirido sempre foi unha enquedanza da entidade. Alá polo ano 2014-2015 había un programa que se chamaba Construindo o Futuro, no que se traballaba sobre todo a parte ocupacional e laboral das persoas que acudían a él. Despois deso desembocouse no SADO, que é o Servicio de Atención Ocupacional, e iso desembocou no Servicio de Orientación Laboral no que estamos agora. O daño cerebral, unha das cousas que che fai é desmotivarte por completo. Para min rompeu unha vida, no mellor da miña vida. Iso faite caer tan fondo que iso para despois volver a levantar cabeza, isto sin axuda de profesionales como vos, isto casi sería imposible. O primeiro que pensas é que non sirves para máis nada. Volver a traballar é sínteste valorado. Fagas o que fagas, sempre te vai a motivar para que poidas tirar para diante e dicir, bueno, pois, volvo a estar aí, alegracho día a día, cambias diríamos, de estar con unha xente, con outra xente, motívate a tirar para diante continuamente. Empezamos a pelear, pois eso, cas institucións, que necesitábamos outra cousa, que tampouco podíamos seguir donde estábamos, porque ali tampouco podíamos crecer. E foi cando realmente empezamos a buscar un terreno, a falar co Axuntamento,
e logramos pois eso, que nos cederan o terreno onde hoxe está Sarela. E aí foi cando chegamos aquí ao Castiñeiriño. Xa era un servicio moito máis cómodo, onde todo era moito máis accesible e onde se podía facer unha participación xa máis a nivel tamén interno nos propios espacios. Agora é moito máis organizado, sí, os espacios máis arregladiño todo, cada profesional ten o seu espacio propio e que antes tamén non tiña, pero agora é moito mellor. Pois o servicio de MAPIS, que ven sendo o servicio de mantemento e mellora da autonomía persoal e da inclusión social, está orientado a persoas que teñen dano cerebral adquirido e tras un período xa de rehabilitación encontranse nunha fase de estabilización, pero continúan tendo necesidade de manter ou mellorar as súas relacións sociais, comunitarias e as capacidades físicas e cognitivas e tamén as actividades ocupacionais que viñan facendo antes. En MAP estou moi feliz. Tenho as profissionales con nosotros que nos atenden de maravilla, cariñosas, e hacemos gimnasia, pintamos, dibujamos, cosemos, hacemos ejercicios para a memoria, pois preguntándonos cosas. Estou en casa, pois uno trabaja e outro tamén, a metade das veces estou sola. E aquí teño compañía que sei que me aprecian e eu les aprecio a todas. Sarela foi abrindo o camiño de un modelo determinado de rehabilitación e posteriormente de atención ás persoas xa pasada a fase de rehabilitación nas súas vidas. Entón, todo iso estaba por crear, non sabíamos nin o que era, mirabas algúns outros sitios, pero eran centros de rehabilitacións baixo a cobertura, digamos, económica, empresarial, etc., de outro tipo. Había algunha asociación por España adiante que se tiña tamén algo montado, pero o desenvolvemento que fixo Sarela en ese sentido foi un desenvolvemento único, novedoso, e que abriu o camiño. E fixo sobre estas persoas e, evidentemente, sobre esos primeiros tamén equipos profesionais que ti liderarás que van a desenvolver un modelo determinado de traballo. Arranca con voluntariado, arranca con moito traballo, con búsqueda local, arranca con un Balboa que ven tamén de escoitar que hai outras asociacións en España, moi decidido e con moitas ganas de montar aquí tamén, con moita necesidade, como expresou. E tamén é posible empezar con un modelo de rehabilitación porque hai persoas voluntarias como ti. Ti veches despois dentro do propio centro de rehabilitación como voluntario, como psicólogo e neuropsicólogo. Estuvo tamén Belén, sí, Belén Ferro, logopeda do Hospital Clínico tamén e hoxe no Hospital de Ourense. Para mí resulta moi gratificante facer voluntariado aquí en Sarela porque eu aprendo. Era algo que a min me gustaba, polo menos probar, a ver se eu tamén era capaz de relacionarme ben con eles, e foi unha grata sorpresa, a verdad, de entrar e acollerte como se tú eres de casa, non? O trato que había cas persoas era maravilloso. Entón, eu creo que eso foi o que me enganchou. Que cambiou? Pois cambiaron moitas cousas, pero o esencial que o trato non cambiou. Para min, o que foi Sarela foi unha lección de vida.